Dende o 20 ao 22 de setembro, a Praza de España de Pontevedra contará cunha nova edición de Ponta Pestore, unha iniciativa de apoio ao emprendemento aberta a toda a cidadanía e que centra os seus esforzos no incremento da cultura emprendedora na sociedade, unha cita onde colaboran man a man o Concello de Pontevedra, a Deputación Provincial e a Universidade de Vigo. O que creo que é máis destacable que esta quinta edición, unha vez máis, volvemos a estar as tres patas desta cidade, a Universidade, a Deputación e o Concello, ben coordinadas, dispostas a lanzar o que é o talento máis innovador e máis vanguardista que temos aquí na cidade e pois seguramente de persoas que veñan de fora da cidade que queran desenvolvelo. Unha cita onde neste ano se presentaron 144 empresas, das que finalmente estarán presentes e saíron escollidas 45. Son 3 días de cultura emprendedora, 3 días ilusionantes para coñecer as propostas innovadoras dentro do que é un panorama de economía social a través da formación e os recursos. Neste caso tamén quero agradecer e dar a enhoraboa a todos os proxectos emprendedores porque foron elexidos con moito tempo, vendo moi ben a xente que podía estar aquí, as 45 empresas desas 144 das que falaba a nosa concelleira. 45 empresas que veñen de Pontevedra, pero tamén de outros puntos da xeografía galega. O director deste Ponta Pestore quixo destacar que o 40% dos proxectos presentados proviron do ámbito rural. Un tema moi importante que o 40% das iniciativas que se presentaron veñen do ámbito de vilas e do mundo do rural. Non son das grandes cidades, se poden chamar grandes cidades de Galicia, non? E en ese sentido creo que é un evento que axuda a visualizar precisamente esas iniciativas que hai e que son ilusionantes ver como están espalladas por toda Galicia. Serán 3 días de cultura emprendedora do 20 ao 22 deste mes, que contarán con máis de 40 actividades e cuxo eixo fundamental nesta quinta edición será a visión da muller como emprendedora, a visualización da muller na actualidade. Ademais, dende a organización tamén anunciaron que unha das novidades estrela desta edición será o Espazo Gaming, un lugar centrado en achegar o emprendemento do man dos videoxogos.